Bos días. Bueno, de entrada, anunciar que o voto da Alternativa dos Veciños vai ser positivo aos orzamentos, a pesar de non haber podido participar outro día na comisión informativa por problemas que tuven de atender no Concello de Oleiros a unha conselleira e a representantes da Xunta. Eu mirei os orzamentos, aínda que discrepo de algunhas cousas, non? Sei que non discrepo no sentido de que non se pode facer máis porque estamos limitados por eses 2,5% que dicen que temos que levar adiante nas corporacións, sempre que haya recursos, indudablemente, e temos as arcas cheas en algúns concellos e na Diputación tamén, e non podemos gastar os cartos, non? É tremendo decir que hai un fondo tan grande nas arcas da Diputación e que haya límites para facer obra pública e servicios para os cidadáns. Como digo, eso tamén nos acontece aos concellos. Eu no Concello de Oleiros teño 11 millóns de euros paralizados que non podo gastar, non? Por esa normativa estatal de pagar as deudas do Estado español ou estar simulando, non, que todo vai ben no sentido económico, pero a costa dos concellos deste país e das diputacións, non? O orzamento, digo que o vou aprobar porque eu non viñen a esta institución nin estou en elas, tuve en minoría moitos anos, 28 anos en minoría no Concello de Oleiros, sei o que é estar en minoría, non? E aqueles que boicotean no goberno da nación, nos gobernos autonómicos, nos ayuntamientos, que non se aproben os orzamentos, non deberan estar na política. Non deberan estar na política, excepto que os que vayan a aprobar os orzamentos fagan falcatruadas ou fagan políticas que nada teñen que ver con os problemas realmente do Estado e que o que este gobernando este delinquindo ou facendo calquera outra cousa. Pero se os orzamentos son os que son e os límites son os que son, está claro que hai que aprobar os orzamentos para que a Administración poida funcionar e os ciudadanos que nos votaron poidan servirse dos servicios e das obras públicas e de todas aquelas actividades culturales, sociales, etc., para o que están, indudablemente, os organismos públicos, non? Para beneficiar a sociedade, non para perxudicala. Por tanto, en ese aspecto clarísimo, o meu apoio sería, ainda discrepando, que non discrepo, en profundidade estaría sempre a favor da aprobación do orzamento. É dicir, simplemente, remato, que eu denunciei varias veces nas mesas de contratación e tamén nas comisións informativas que pouco diñeiro que, neste caso, a Diputación asigna a rede provincial de carreteras. A Diputación ten unha rede inmensa de carreteras, non? Tremendo, 1000 e pico kilómetros, se non recordo mal, con carreteras que están obsoletas, carreteras que teñen 5 metros de ancho, que están sin arcéns para pasar os cidadáns por elas. É dicir, eso hai que abordalo nun futuro, desde logo. Eu creo que a Diputación debera, non sei se con cargo a resultas, que porque é algo que fai directamente a Diputación, que non depende de programas determinados, sino que é o propio manter a infraestructura propia da Diputación. Se este edificio estuviera gritado, había que arreglalo. Ainda que non, por tanto, quen dice este edificio ou calquera outra propiedade provincial. Por tanto, eu creo que no futuro deberamos mirar, digo no futuro porque eu vou estar no futuro tamén nesta corporación, e deberamos mirar de ver como arreglamos esas carreteras polas que transitan miles, centos de miles de cidadáns do noso país, non? E tamén de fora. Que se xogan a vida. Eu estaba nunha comisión agora, dicindo que nesta carretera vamos a mellorar o asfalto porque hubo un accidente de tráfico outro día que morreron 3 xóvenes, se accidentaron e un morreu. Non temos que actuar por temas puntuales, temos que actuar para que non acontezan esos feitos. Por tanto, eu rogaría que nun futuro, non, que a pesar de que se incrementa o diñeiro en unhas cantidades moi módicas, non, para as estradas, por exemplo, mantemento de estradas 150.000 euros máis, conservación 100.000 euros máis, isto gasto eu en unha obra de nada. En calquera obra pequena e calquer concello saben que ese diñeiro non vale para nada. E o plan de travesías 40.000 euros, as sendas peonís 40.000 sobre o que xa vai. Estamos falando de 18 millóns de euros dedicado a este programa, non? Pero pareceme que son moi tímidos os incrementos, cando a necesidade é tan grande, non? En cambio, tamén me parece acertado, neste caso, parece acertado o incremento destinado ao emprego, promoción económica, medio ambiente, etc. Con 5 millóns de euros, sí, me parece moi acertado, non, sobre 15.000
sobre 15.472.000 que xa había o ano pasado. Por tanto, un incremento en este aspecto, no tema laboral, no tema de atender o rural, etc., me parece extraordinario, non? Así como os diñeiros que se aportan a acción social e cultural e deportes, con un incremento de 950.000 no social e 1.475.000 no cultural e deportivo, añadido tamén os 27 millóns que xa había no orzamento do ano pasado. Son cantidades módigas, pero polo menos, bueno, que se incrementa porque hai que atender os municipios, moitos dos municipios de Galicia non teñen recursos para moitas das actividades que se deben desenrolar no seu concello. E a veces, por non ter recursos, pois non se fan as cousas, non? Claro, os concellos que temos máis recursos, temos máis posibilidades, pero aqueles que son a maioría dos 90 e tantos concellos que ten a provincia non teñen eses recursos e, por tanto, se debe apoiar moito máis esas actividades deses clubs deportivos, os pequenos, non os grandes, os pequenos, non? Que traballan tanto para que os rapaces non estén en sitios que non teñen que estar, na droga, en botellón, etc., etc. Para esas actividades creo que todo o que incrementemos se queda pouco.